Era noite de reis naquela vila de beiramar. A vila estaba iluminada con luces de Nadal e nas casas víanse as árbores adornadas. As familias ceaban e cantaban panxoliñas. Xan limpara os zapatos e colocáraos debaixo da árbore. Entón a nai díxolle: Tes que ir durmir, porque se estás esperto os reis non veñen. Boas noites, mamá. Na rúa sopraba un frío vento de inverno. De súpeto escoitáronse os pasos de Ambrosio, o limpador de estrelas. Daquela, Xan ergueuse da cama e asomouse á fiestra. Bo Nadal, Xan! Bo Nadal, Ambrosio. Limpa ben as estrelas. Hoxe, máis ca nunca, porque teñen que guiar os magos que veñen de Oriente a todos os lugares do mundo. Vas ver os reis? Non se deixan. Din que levan unha saqueta cun po dourado. Cando pasan, bótano e todo o mundo dorme. De súpeto, Xan cambiou de idea e dixo: Agarda, Ambrosio, irei contigo. O cativo puxo un abrigo, un gorro, unha bufanda e unhas luvas. Baixou amodiño as escaleiras para non espertar a ninguén e saíu á rúa. Abrígate ben, que vai moito frío. Xa cumprín 6 anos, son maior. Xan e Ambrosio andiveron ata chegar ao curuto do Esquecemento, que é a parte máis alta da vila. Ambrosio posou a escada e alangouna ata que chegou moi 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 arriba. Imos alá, Xan. Imos, Ambrosio, que xa non teño medo ás alturas. Cando chegaron arriba, amais das de sempre, atoparon unha estrela nova. Debe de ser esa, a do rabo longo. É a de Oriente, que guiou os magos ata Belén. Desde entón, acompáñaos na noite de Reis, polo que o mundo para para que non se perdan. Xan estaba tan impresionado que nin atendía as outras estrelas que o saudaban. Ambrosio deulle unha cera especial ás estrelas, que brillaban máis ca nunca. Que relucentes están! Non limpas a dos Reis Magos? Vén de percorrer medio mundo e debe estar moi sucia. Nunca o fixen, pero... Excelencia, quere que lle dea unha pasadiña? Estaría ben. Veño de países moi lonxanos e os gases que botan ao ceo non me deixan brillar ben, así que, ás veces, os Reis Magos pérdense. Iso arranxámoslo axiña. Claro que si. Ambrosio sacou un pano, auga e xabón estrelar e frotou suavemente a estrela. Xan subiu logo na cola e frotou ata que saíron unhas luciñas que lle facían cóxegas. Que ben queda! Agora xa me poden ver desde todo o mundo. Espero vela o ano que vén e darlle outra pasadiña. Moitísimas gracias. Mandácheslle a carta aos reis, Xan? Mandei. Que lles pediches? Un piano, gústame moito a música. E ti, Ambrosio? Nada, pero... algo traerán. Eu quería ver os reis. Pode ser? Non, son magos. A estrela foise e Xan e Ambrosio quedaron contemplando a fermosa estela de luz que deixaba tras de si. Érguete, Xan, que viñeron os reis. Esta noite estiven con Ambrosio e limpamos a estrela de Oriente. Que fermosa é. Debeu de ser un sono ben bonito. Imos ver que che trouxeron os reis. Xan entrou na sala e alí, a carón da árbore do Nadal, estaba un fermoso piano e máis un papeliño que dicía: Para Xan, o mellor limpador de estrelas de 6 anos.